a todas por estar aquí en esta charla coloquio que temos plantexada para falar de algo tan importante como é o papel dos nosos representantes das diferentes institucións e aquilo que se recordades no mes de xullo cando estábamos en campaña electoral falábamos da importancia que tiña ter representación en Madrid, é importante que ter representación en todas as institucións, pero en aquel momento o compañeiro Néstor Rego falábamos do que suporía para o país poder levar a nosa voz, poder levar as nosas demandas, poder levar as nosas necesidades ata Madrid. Levábamos uns anos sin ter esa posibilidade de facelo e puderamos ver todos tamén durante ese período como todos os problemas que o país tiña non tiña un reflexo ni unha voz ali no Congreso dos Diputados. En eso nos empeñamos en aquela campaña e nos empeñamos en facer ver e compartir con todas as persoas e con todo o mundo esa necesidade e hoxe esa necesidade convertiuse nunha realidade e convertiuse non só nunha realidade ese papel que se está desempeñando ali, sino que todos podemos observar a diferencia que había entre o antes e o agora, a diferencia que había entre non ter representación, entre que os nosos problemas non se escoitaran ali ou que pudiéramos ver ali directamente todas aquelas demandas tan necesarias para que un país como o noso, que pode progresar, que pode ser autosuficiente, que pode ter un estatus diferente tamén dentro de Europa, que pudera ter esa voz ali. Como decía, ese soño que en aquel momento era un soño fixo en realidad nesto e pudemos durante todo este tempo ver o teu traballo ali cada día, cada semana, cada mes para facer chegar esas demandas. Este acto que hoxe temos aquí non é un mitin, o plantexábamos desde o principio como unha charla coloquio para que todas aquelas persoas que estades aquí non só podades escoitar directamente dun representante que no seu día veu a pedir o vosso apoio e hoxe ven a dar contas dese traballo como creemos que debe facerse en política, pois coitedes da súa voz e da súa man todo o traballo que se está facendo ali e que tamén podades ao final da súa intervención facer todas as preguntas, todas as intervencións que consideres oportunas precisamente para eso. Este acto foi plantexado así precisamente e como plantexábamos en outras ocasións para que a nosa representación, a representación do Benegal sirva para levar a vosa voz, a voz de todos, hasta o Parlamento. Así que, para cumprir ese cometido, Néstor, moitas gracias por vir ahora aquí a dar esas explicacións, a dar conta dese traballo e a porta a disposición dos veciños e veciñas que queran formular as súas preguntas. Así que, con el vos deixo, moitas gracias. Para as preguntas que considerades oportuno. Vou tentar facer unha intervención breve porque creo que vai ser sempre máis interesante que podamos establecer un coloquio sobre aqueles elementos que máis poidan interesar. Efectivamente, estamos aquí para render contas, tamén para poder constatar que se por algo se caracteriza o Bloque Nacionalista Galego é por dicir o que vai facer, é por facer aquilo o que se comprometeu. Nós, efectivamente, comprometémonos na campaña das pasadas eleccións xerais a que íamos levar a voz de Galiza. E iso fixemos. Fixémolo agora como fixemos históricamente, como fixeron antes ao longo de 20 anos con moitísima eficacia, con moitísima dignidade, un grupo de homes e mulleres que representaron o Bloque Nacionalista Galego, sobre todo que representaron a Galiza no Congreso dos Diputados e tamén no Senado. Se calhar hai un elemento novo que Cristina facía referencia, que durante 4 anos o delegado non tivo representación e iso permitiu-nos contrastar de maneira moito máis viva o comportamento das forzas políticas de ámbito estatal, incluídas aquelas que se ocupaban de nova política, que dicía que tiñan dado
todo co comportamento e co compromiso real e firme do bloque nacionalista galego. Eses 4 anos en que o delegado tivo representación, puidemos constatar unha e outra vez como o conxunto de deputados e deputadas da Forza de ámbito estatal prometían, pero esquecíanse rápidamente das súas promesas e non só non defendían os intereses de Galiza, sino que con moita frecuencia votaban en contra dos intereses do noso país, como pudemos ver no ano 2019 os diputados e diputadas do Partido Socialista e das maneras de Podemos, que diría Feixóo, que votaron a favor de uns orzamentos que eran os peores un investimento territorializado para Galiza en 17 anos, apenas 757 millóns de euros. Hai que facer unha salvedade, votaron todos os diputados do PSOE e todos os diputados e diputadas de Marea, menos unha persoa que mantivo aí a defensa dos intereses de Galiza con dignidade, que sabedes que hoxe é diputada do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galiza, que se chama Fernández. Pero mesmo que fixeron os do PSOE e Podemos, pois fixeron o ano anterior os do Partido Popular, os orzamentos no ano 2018, que tamén deixaban un investimento territorializado en Galiza, pois na metade do que había 9 anos, 10 anos atrás, no ano 2009, cando o Bloque Nacionalista con os diputados conseguía condicionar a maioría e utilizou esa posición para favorecer os intereses de Galiza, conseguindo que por primeira vez os investimentos do noso país pasasen dos 2.000 millóns de euros. Exactamente igual no ano 2010. Que fixo o Bloque Nacionalista Galego? Pois, efectivamente, aproveitar as circunstancias, pero aproveitalas, eu creo que con coherencia, para favorecer os intereses de todos os galegos e galegas. Dixemos que íbamos a defender os intereses de Galiza, e iso fixemos. O voto do Bloque Nacionalista Galego era necesario para construir unha maioría que permitise a investidura de Pedro Sánchez. Non é que non nos fose entusiasmar que Pedro Sánchez fose presidente do goberno, pero hai que recoñecer que a alternativa que había enfrente tampouco era mellor, como comprenderedes, Casado e Vox, pois non creo que favorecese moito máis os intereses de Galiza, pero en todo caso, a pesar desa constatación, nós non estábamos dispostos a dar o voto do Bloque Nacionalista Galego. A cambio de nada, negociamos un acordo de investidura que desbloqueou a Xunta Galega, que supuxo desbloquear a solución a moitos dos problemas que levaban casos décadas agardando, que representa un paquete de medidas que creo que en boa medida o povo galego se fixo ser, que con independencia de que o goberno do Estado se resiste a cumprir, e iso hai que recoñecerlo, é así, non podemos dicir outra cousa, a pesar de que se resiste a cumprir, a virtualidade que ten é que é un documento que compromete o goberno con Galiza, e que calquera pode exigir o seu cumprimento. E además vemos ao longo do último ano que iso foi así en numerosas ocasións, como por exemplo a Asociación de Transportistas, que nada teñen que ver co Bloque Nacionalista Galego, pois se apoiaban no acordo de investidura para reclamar ao goberno do Estado que aplicase unha vez os descontos na P9 que estaban previstos nese acordo. O mesmo pode acontecer coa reclamación do xulgado de violencia de xénero de Ourense, Santiago e Lugo, que están nese acordo de investidura, máis recursos para a lei de dependencia, en solucionar o problema dos emigrantes retornados coa facenda española, normalizarnos a língua na administración do Estado, transferir competencias ou en aplicar investimento real na modernización, por exemplo, das infraestructuras ferroviarias do noso país para recuperarnos o atraso histórico que temos nesa materia. Cuestión de que, por certo, ainda hoxe toda a mañá falábamos en Vigo con representantes sindicais de Renfe e de Adif. Eu creo que esa é a virtude dese acordo de investidura. A partir de aí, efectivamente, a constatación de que o PSOE, como xa sabemos, con todas as forzas de ámbito estatal, está disposta a acordar cando non lle queda máis remedio, cando apretamos, cando tivemos a oportunidade porque precisaban do noso voto, e unha vez que as circunstancias mudaron lixeiramente, máis o suficiente como para que máis ou menos consiga manter unha maioría
esta vez, pois, racanea a hora de cumprir o acordo. Pero esta hora era sempre para lembrarlo, para reclamar que se cumpra aquilo que figura nese acordo. E eu xa vou avanzar unha cuestión. Desde logo, este acordo conseguimos con un diputado, non é que conseguise este diputado, conseguimos o Bloque Nacionalista Galego con coherencia, con rigor, con firmeza na negociación. Eu teño a absoluta certeza de que se en un diputado tivésemos 4 ou 5 diputados e diputadas, tivésemos un grupo parlamentar, teríamos a capacidade de condicionar de maneira permanente as maiorías e, por tanto, hoxe ese acordo sería cumprido en maior medida do que está nese momento. Pero, en fin, para iso temos que continuar traballando. A pesar disso, nos mantemos unha actitude constructiva e, ao mesmo tempo, firme no Congreso dos Diputados. Que quere decir? Vedes que o PP di habitualmente que nos estamos metidos a Pedro Sánchez. E, pues, non sei, cuestións relevantes, como, por exemplo, o orzamento do Estado, votamos en contra. Admitidos, non estaremos, non? Que pasa? Que o PP non entende que haxe unha forza política que non actúe en función de que esteamos a mí no goberno de Madrid, como fan eles cando goberno do Partido Popular, cando gobernaba Rajoy ou cando gobernaba Aznar, sino que actúe con coherencia en función da defensa dos intereses de Galicia. E iso que facemos, e cando vemos que hai medidas positivas, pois apoiámolas, votamos a favor. Cando non nos convencen, pois cada estémonos. E cando vemos que son malas para o noso país, enfrentámolas e votamos en contra, como fixemos con os orzamentos xerais do Estado. E ademais con absoluta convicción, con independencia de que teñamos que explicar que é o que acontece, porque eu teño certeza de que votar en contra dos orzamentos xerais do Estado vai ser útil de cara ao futuro, porque o Partido Socialista pensará 2 veces e nas próximas ocasións pois repite esa discriminación que supuxeron eses orzamentos con Galicia. Esa é unha grande diferenza. PSOE e Podemos máis unha vez votaron a favor dos orzamentos que baixaban 11% os investimentos no noso país, que supoñía perder 104 millóns de euros en relación cos últimos orzamentos aprobados, que eran do Partido Popular, no 2018, uns orzamentos que, por certo, Gonzalo Caballero calificou en aquel momento de unha lavazada do PP a todos os galegos e galegas. O 18, do 936 millóns era unha lavazada, os de 21 ou 832 pois eran maravillosos. Cal era o argumento do PSOE e de Podemos? Que estes son os orzamentos máis sociais da historia. Os galegos, como somos tan pobriños, pois temos que conformarnos con iso, non? Xa sin discutir se eran orzamentos sociais ou non. En fin, subía o gasto militar, a partida do CNI, en fin, unha serie de cuestións que podrían ser discutibles, pero é verdade que globalmente se incrementaba o gasto en políticas sociais, iso é verdade, non? Pero que acontece? Que uns orzamentos que son investimento por riba do 68%, en que son investimento territorializado na maior parte das comunidades autónomas por riba do 50%, xa os partimos de Andalucía 45%, Cataluña empezou no 48% e acabou por riba do 50%, Valencia 57%, Navarra 56%, Asturias 63%, Murcia 83%, que vamos a discutir a Murcia, que sempre que lle fai moita falta, non? Pero nese contexto de subida dos investimentos por riba do 68%, que a maior parte das comunidades autónomas por riba do 50%, resulta que no caso de Galicia cae 11%. Isto é xusto. Bueno, o que se dicía que son os orzamentos sociais, pero serán tamén para Andalucía, para Valencia e para Cataluña, non? O segundo gran argumento era que claro, que os investimentos máis elevados dos anos anteriores correspondían ao AVE, e agora o AVE xa está acabado, xa debe moito iso en Ourense, de que o AVE está acabado. Claro, este é un argumento absolutamente falso. Para empezar, é falso, non? É falso, pero encima é maniqueo, porque, claro, é falso porque nos propios orzamentos figura a variante de Ourense, valorada en 632 millóns de euros, dos que son presupostados 29, sabemos que se a variante de Ourense realmente tampouco se pode considerar a velocidade, así, en fin, xa se verá. Pero, aparte de todo, nós temos que comentar veces, para nós a prioridade non é chegar a media hora antes a Madrid, a prioridade é ter unha rede ferroviaria interna que nos permita movernos a diario para cubrir as nosas necesidades laborais, persoais ou de outro
tipo, e é evidente que non a temos, que temos un atraso en infraestructuras ferroviarias, en servicios ferroviarios, en relación con calquera outro territorio do Estado, que podemos comparar, inmenso, non? E fixademos, só hai que coller un mapa dos servicios de cercanías de Adif, un mapa de Adif, non un mapa feito por nós, sino un mapa de Adif de cercanías, e veremos como están as manchas en todas as comunidades autónomas, menos en Galicia, que está absolutamente en blanco. Por qué? Porque non hai cercanía ferroviaria. Decía Ábalos, como un dos grandes méritos dos orzamentos de investimento que se producía, que triplicaba, que máis que triplicaba o investimento do Estado para a modernización das cercanías ferroviarias, que pasaba de 500 millóns a 1.600 millóns de euros. Perfecto, que lle dicimos nos, perfecto, que mire, que ningún só deses 1.600 millóns de euros debe ir para Galicia, porque para iso primeiro tenían que implantar as cercanías ferroviarias. Ben, a pesar disso, como digo, votaron a favor e votaron en contra de todas as emendas da BNA, de todas, absolutamente de todas. Presentamos 232 emendas. É verdade que era ambicioso, a nosa proposta de emendas era ambiciosa porque suponía máis de 1.000 millóns de euros por euros que xa se propostaban, pero claro, non tiñamos, somos realistas, tampouco tiñamos a pretensión de que non las aceptasen todas, non? Pero xa non foi unha cuestión éramos tan realistas que dicíamos, un investimento que supere como mínimo 1.000 millóns de euros, que supere o investimento do Partido Popular, que nos sitúe para empezar a cubrir algunas destas necesidades, pero non, é dicir, partidas de 1 millón de euros, poño sempre o exemplo porque é moi visible, non? Yolanda Díaz, que sempre presume de que é Ferrol, votou en contra dunha emenda de 1 millón de euros para reasignar a ría de Ferrol. Non sería un problema no conxunto dos orzamentos do Estado incorporar 1 millón de euros para reasignar a ría de Ferrol, por exemplo. Non era unha cuestión de que fose un problema económico, non, sino simplemente que estaban o que lles mandaban as súas, o que decidían en Madrid, PSOE, Podemos, como antes, Partido Popular. E podría seguir con exemplos, pero non me vou estender. Creo que todos coñecemos casos de actuacións do PSOE, do Podemos, do Partido Popular, que votan unha cousa en Santiago e votan outra cousa en Madrid, non? Cada un dos últimos que ten que ver con a referencia da AP9, como sabedes, foi aprobada a iniciativa por unanimidade no Parlamento de Galicia a partir dunha proposta do BNG. Foron defender o Congreso de Diputados un representante de cada forza política, Gonzalo Caballero, por certo, polo PSOE, Ana Pontón polo BNG, polo Partido Calvo, polo Partido Popular, e resulta que defenderon a proposta que saiu do Parlamento de Galicia. Cando pasou ao trámite de emendas, o primeiro que fai o Partido Socialista é meter unha emenda que di que transferencia da titularidade da AP9 nada, que só transferencia da xestión. É dicir, do que defenderan, do que votaran en Compostela, do que defenderan no pleno do Congreso, xa nada. En fin, xa lle dixeron isto non é posible e, por tanto, non ten ningún problema nin en desdecirse do que dixeron, nin en desautorizar a Gonzalo Caballero, se cada fixeron a adrede, tal e como teñen as cousas, pero é unha mostra máis de como actúa. En todo caso, o Bloque Nacionalista Galego nos seguimos traballando con coherencia como arqueadora. Creo que facemos un traballo importante e que moitas veces non é fácil. E eu teño que reconocer que a veces Madrid, moitas veces, pero como conseguides facer tantas cousas, incluso porque presentamos emendas a boa parte, sino a totalidade, a práctica totalidade dos proxectos legislativos que hai en algúns casos. As emendas do BNG están moi ben, acéptanos en moitos casos algunhas, non as que teñen así máis contido político, evidentemente, pero acéptanos en moitos casos algunhas, por certo, pasou unha, pero se despistar o
traballo. Non é un problema do que faga este diputado ou do que faga o equipo que temos ali, que é un equipo, ao final somos 3 persoas, efectivamente, xente competente, rigurosa e traballadora. Non, a chave está en dúas cousas, non? Está, en primeiro lugar, na organización. Está aquí o BNG, unha organización sólida, implantada por todo o país, con persoas que traballan en todos os ámbitos, que teñen un conhecimento da realidade social, de cales son os problemas e de cales son as alternativas necesarias, e que son os que fornecen para o Congreso de Diputados, ou para o Parlamento de Galicia, para as Diputacións, para o Parlamento Europeo, os que fornecen as propostas que finalmente nós o que facemos é canalizar e defender a lei. E sin esta organización, sin a extraordinaria militancia do BNG, ese traballo non sería posible. E hai unha segunda chave, eu creo que tamén é importante porque tamén diferencia o BNG. E é que nos, a hora de resolver e afrontar os problemas, falamos coa sociedade. Cando hai que avaliar un proxecto de lei ou unha proposición de lei, cando hai que ver se estamos de acordo ou non, se presentamos emendas ou non, pois o que facemos é consultar con quen sabe, que coas persoas que están traballando na sociedade nese ámbito, que son as que teñen o coñecemento máis directo de cales son as propostas, as alternativas que hai que defender. E ese é un valor do BNG, o diálogo constante coa sociedade que tamén nos diferencia e que temos non só que preservar, sino que profundizar de cara ao futuro. Temos aí, e con isto acabo por frente, unha Asamblea Nacional, que, como sabe, non é unha Asamblea Nacional de trámite. Efectivamente, o BNG está nun bon momento de crecimento do apoio político, do apoio electoral, pero iso non significa que estea nada feito. Nos temos que aspirar sempre a máis, temos que aspirar a conquistar a hegemonía social, a ser a forza mayoritaria neste país. Iso significa tamén facer un esforzo por conectar coa sociedade, por ampliar ese diálogo, por consolidalo, por gañar máis persoas para a nosa organización e para a nosa causa, fortalecer a organización e base tamén para ter máis capacidade de traballo na sociedade, de incidencia social, e para ter tamén unha mellor posición para afrontar os retos electorais que temos por diante. Menos de 2 anos temos unhas eleccións municipais, é a oportunidade de maneira consolida a súa presenza por todo o país, que teña máis gobernos municipais, máis alcaldías, que teña máis presenza tamén nas diputacións, que teña máis concelleiros e concelleiras. Dentro de 2 anos e pouco, se non é antes, haberá unhas novas eleccións xerais. Esa será a oportunidade, efectivamente, de pelexar por ese grupo parlamentar no Congreso, por ter que xa nos correspondía a representación tamén no Senado, que nos correspondía pola representación que temos no Parlamento de Galicia, ainda que o caso de Galicia é singular, porque todas as comunidades autónomas cambian coas eleccións autonómicas, aquí non. Entón, en fin, hai un señor do PSOE ocupando, podemos dicir, o escaño de senador que lle correspondería ao Bloque Nacionalista Galego. Non pasa nada, chegará un momento que efectivamente nos teñamos esa representación e aspiramos a terla tamén por representación popular, que dirá despois eu creo que un reto fundamental, un desafío fundamental, e é gañar as eleccións de 2024, as eleccións galegas de 2024, desarrollar definitivamente o Partido Popular, non porque sexe o Partido Popular, porque sempre dicimos que non se trata de unha alternancia, sino de unha verdadeira alternativa, porque iso significará que o BNG se porá ao frente do goberno galego e significará mudar o rumbo político deste país. Para ter, por fin, un goberno que mire por os galegos e galegas, que mire por desenvolver social e económicamente o noso país, que mire por darlle capacidade política tamén a este país para decidir por si propio en función dos propios intereses. Eses son os retos que temos por diante. Para iso temos que seguir traballando. Humildemente, pois, vamos seguir facendo o mellor que poidamos no Congreso dos Diputados, pero sobre todo ten a certeza de que niso é o que está a totalidade da militancia do BNG, de traballar para ter un BNG máis forte, un nacionalismo máis forte, para ter un futuro diferente no noso país. Muchísimas gracias.
dixemos que era coloquio, pois servicio para o que quixeras. Bueno, eu vouche facer unha aclaración. Na Diputación de Ourense, os maiores hinchas teus somos deputados do Partido Popular. Así? Sí, vamos. Cada vez que hai unha iniciativa con a nosa banda, sobre todo se ten algo que ver co Estado, o que me din é que ese deputado que temos en Madrid que condiciona, que o faga, coño, e os vosos todos non dan feito nada. E esa é a realidade que asumen, o sea, pero é unha realidade que asumen con franqueza, non? No, os nosos están ali, adornos, vale, ese que tenemos amigos e vallamos, que machos vos xa se van a trompar. Eu prometo que nese sentido tens moito ganado, temos moito ganado, porque certamente a imaxe que dan eles, pero digo xa que dan eles, non que damos nós, é que se alguén pode facer algo, é o do bloco. Con nós xa damos descontado que están aí para non facer nada. Pero, bueno, nese sentido, totalmente de acordo que se algo se fai grazas a esa representación que temos, que desgraciadamente é a que é, o gallazo da moita mal, pero que incluso as outras forzas políticas, cando debaten contigo, a confrontación que fai é bastante deprimente porque eles asumen que non vai ser por eles, que se algo se vai facer é por a representación do goberno. Entón, eu xa che digo que os maiores forozos que tes son os deputados do PP da A ver, Xavier, agora o que temos que conseguir é que esa mesma percepción a teña o galego e que despois sexa coherente a hora de votar. Eu non vou dicir aquilo que dixo Pargallosa na Convención do PP que voten ben, pero que o da liberdade de menos, que o xunte vota ben e que, por visto, en Latinoamérica a xente vota moi mal. Para que decimos isto aquí de que a xente vota moi mal, pero en fin, van procurar que voten ao BNG, que seguro que a Galiza lle vai ben. Néstor, outro día vemos aquí, organizada por a Asociación de Xóvenes Empresarios, unha xornada na que estiveron dous conselleiros. Estuvo o conselleiro de Medio Rural e estuvo despois na clausura tamén o conselleiro de Economía, o presidente da Xunta tamén, non? E en relación coa intervención, sobre todo, bueno, pues, do conselleiro de Economía, na que o tema do Congreso, o tema da xornada eran os fondos europeos, famosos Next Generation, non? E a respecto do debate que se produciu durante toda a tarde, ao respecto de como se iban a investir ou non esos fondos europeos, a intervención final do conselleiro veo a decir, pues, con tal cual se fora unha asesoría, que non sabía o que iba a pasar, que non sabía, que había que preguntar en Madrid, que había que tal, faltoulle decir preguntar a Néstor, pero que non sabía nada, e como un vicepresidente dun goberno galego pode ir a unha palestra en unha convocatoria en un salón como este, que estaba cheo de empresarios e empresarias que o que querían era ver que posibilidades podía haber para pequenas e medianas empresas cos fondos europeos e para o desenvolvemento do país, para esos retos que temos agora, como non podía dar ni unha sola contestación, non sola contestación, e todas as intervencións eran pois a ver como resolve Madrid, a ver que fai Madrid, tanto Iago como Luis, que estaban aquí, Bernardo, María, bueno, pues, que estábamos estupefactos todos, porque non dabas crédito, non? Por tanto, non só por o coñecemento que xa tiñamos, sino incluso en público non hai ningún reparo en trascender e en mostrar a todo o mundo que son unha simple historia, o sea, que non son goberno, non? E entón, non sei se tú efectivamente nos vas a poder aclarar algo ou se como sospeitamos, pois é verdad que estos fondos non van a servir ou non van a ir para a pequena e mediana empresa ni para aquel reto que ten o país, sino que se van a repartir fundamentalmente entre grandes empresas e entre grandes lobbies, non? Non sei, bueno, pois tú que estás ali, se sabes algo máis que o conselleiro. Pois eu non sei, a verdade é que non sei máis que o conselleiro, pero en todo caso, en fin, non son conselleiro, eu creo que a responsabilidade do goberno é ter claro o seu ámbito de actuación e as súas responsabilidades. E o que pasa é que o Partido Popular que pretende aparecer moitas veces como defensor de Galicia, incluso con argumentos
tan demagóxicos como dicindo somos os únicos que defendemos Galiza porque o PSOE non o fai e o Bloque está entregado a Sánchez. En fin, e eles son os únicos que defenden Galiza. Pero o problema é que utilizan iso exclusivamente como un elemento demagóxico exclusivamente para a confrontación partidista, non para defender os intereses do país. Porque se fose para defender os intereses do país, non tiña ningún problema en arrimar o ombro. Pero o asunto é que a hora da verdade eles non reclaman nin capacidade de decidir, nin capacidade de gestionar, nin competencias, nin nada que se me parece. Se o goberno do Partido Popular na Xunta leva 12 anos, vai para 13, non 12 anos, leva 12 anos e o balance de competencias é cero. Non asumiu a súa competencia en 12 anos. E máis, en algún momento, Feixóo ofreceu ao Estado se quería facerse cargo da autoría, creo que era da Coruña Campos. En fin, parece que lle sobra. Entón, esa é a realidade. E cando se trata de outro tipo de cuestións, é exactamente igual. Nos debates que houve durante o confinamento, o estado de alarma, que denunciaban no Congreso a centralización e a vulneración de competencias da administración galega, era o BNG. Iso estaba feliz, porque sin competencias en sanidade, a él ia estupendamente. Todo o que saía mal era culpa do goberno central e todo o que saía ben era mérito dele. E estivo así durante meses, non? É dicir, foi un error político, un error práctico por parte do goberno español e un error político, un error práctico porque o Estado non tiña ninguna experiencia en xestión de sistemas sanitarios e de saberes que o Estado son xestionados dos hospitais, que son o de Ceuta e o de Melilla. Cando non tiña ninguna experiencia en xestión de sistemas, non xa unha crise sanitaria, sino simplemente do sistema sanitario. E xa vimos que as decisións foron lentas, foron moitas veces equivocadas, ou que rectificar, etc. Pero, además, por outro lado, permitiu ao Partido Popular estar de maravilla, sin ter que mollarse. E con isto dos fondos europeos, igual, quen estivo reclamando que houvese unha distribución dos fondos europeos entre as comunidades autónomas, incluso cifrando que era a cantidade que lle correspondería a Galiza por volta de 12.600 millóns de euros para evitar que o noso país fose discriminado máis unha vez no reparto deses fondos? Foi o Bloque Nacionalista Galego, non foi o Partido Popular. Entón, eu non sei como se van a repartir e agora explico por qué, pero a verdade é que Feixóo e Rueda e o Conselleiro de Economía deberían sabelo, porque senón mal as manos. É verdade que nisto hai moito surrentismo e é verdade tamén que a responsabilidade do goberno español é unha cousa absolutamente escandalosa. Se isto chega a facer o PP, eu aseguro que estaría sempre sublevado. Por que? Que fan con estes fondos europeos? Primeiro, centralizar. Levaron a aprobación no Congreso un decreto de reforma administrativa, que non fixeron por decreto, por validar, un decreto de reforma administrativa para xestionar máis ágilmente os fondos europeos. Non votamos en contra. Por certo, despois andaba dicindo o PP e o PSOE que votamos en contra dos fondos europeos. Non, os fondos europeos non votamos en contra. Para empezar, non foron a votación en ningún sitio. Pero votamos en contra dun decreto que reformaba a administración, decían, para xestionar máis ágilmente os fondos europeos, e realmente o que facía era centralizar a xestión dos fondos europeos, aínda máis, porque teñen que pasar por unha comisión ministerial presidida por Pedro Sánchez a Meireles, e, en segundo lugar, porque eliminaba garantías nos procedimentos da administración pública, por exemplo, no procedimento de contratación ou de determinación, digamos, do impacto ambiental dos proxectos, de maneira que pode darse a circunstancia de que un proxecto, teóricamente, que vai nunha línea de acorde cos políticas de transición ecolóxica, que poderá ter un impacto máis negativo do que pretende resolver. Podería acontecer porque, efectivamente, flexibilizáronse os mecanismos de control de maneira justificada. Nos dicíamos,
É verdade que é difícil xestionar este volume de fondos. Entón, si queren que se xestione e que non se chegue ao final con fondos perdidos porque non se dan justificado un tempo, pois o que teñen que facer é descentralizar, repartan entre as comunidades autónomas, deixen que se xan as comunidades autónomas se xestionen, repartan tamén entre os concellos que poden efectivamente impulsar moitos proxectos no ámbito local moi interesantes, pero non. O que quixeron foi ter o control deses fondos. E a onde vai ir? Pois esa é a gran pregunta, por eso digo que é escandaloso, porque como é posible que haxa ese volume de fondos? Estamos falando, teóricamente, de até 140.000 millóns de euros, que ao final non serán tantos, non? A ver se son 70.000, que serían os que non son créditos, pero estamos falando de unha cantidade abultadísima. Como é posible que se repartan entre eses 70.000 millóns de euros sin que se saiba cales son os criterios? Sin que haxa convocatorias públicas, sin que haxa baremos públicos, sin que haxa un procedimento de concorrencia. Sabedes que é o procedimento? Que as empresas van, teñen un proxecto, van a presentar ao responsable político o que poden acceder. Evidentemente, se é unha gran empresa, vai poder acceder ao ministro directamente, entón vai Iberdrola co seu proxecto de enerxía verde, ou ministra de Transición Ecolóxica, estupendo, así, Carlos. Ahora, unha pequena empresa galega, a quen pode acceder? É dicir, que oportunidade ten de que o seu proxecto, por moi interesante que sexa, saia adiante? Pois este é o procedimento. Non hai un procedimento regulado de acceso aos fondos europeos. Vai depender, efectivamente, de que ao final esta comisión ministerial lle para adiante os PERTES, os proxectos que a eles les parecen interesantes. Por eso temos a sospeita, e denunciamos máis unha vez, de que realmente non van ir para a pequena e mediana empresa, non van ir logo para os concellos, para proxectos de interese público e de interese social, a maior parte van ser absorbidos por grandes empresas, incluídas as do IBEX 35, que van financiar con cartos públicos proxectos que seguramente xa farían, xa terían en carteira de digitalización, de robotización, en fin, todo isto van ao final financiar con recursos públicos. Esa, desgraciadamente, vai ser a realidade. E logo hai a terceira parte disto, que é fondos europeos a cambio de que? Porque, xa sabemos, hai unha parte, 70.000 millóns, que xa serían en préstamos, pero hai outra parte que non condicionados. Ao final xa sabemos que non é verdade, porque a Unión Europea xa empezou a facer públicas as condicións. Unha das cousas que dixo é que se manteña a reforma laboral. Pois foi por certo que Yolanda Díaz a Bruselas, ante as filas pola Unión Europea, saiu dali dicindo que a Comisión Europea lle gustaba moito as súas propostas en materia laboral, porque xa temos que empezar a tremer sobre como vai ser esa derogación que non vai chegar nunca da reforma laboral, porque se lle gusta a Unión Europea, pois dixo que, vamos, que isto completou con que as súas propostas eran tan marxistas como as que podía facer a Comisión Europea, o Papa Francisco ou Biden. O cal, xa temos a fotografía completa de como vai ser iso. Sempre temos aí a reforma das pensións. Outra contra a reforma das pensións. Que o PNH se manifestou en contra. Por que? Porque o que fai a proposta do PSOE é manter o saimento progresivo da reforma das pensións do ano 2011. Especialmente a idade de xubilación aos 67 anos e o aumento do período de cómodo que fora naquela altura de 15 para 25 anos. O cal supuxo xa unha perda de 25% nas pensións. Iso non o reverte, iso consolida. En segundo lugar, pois, siguen penalizando a xubilación anticipada incluso con 40 anos cotizados. Isto non levamos tenindo que a partir de 35 anos cotizados non se penalice, pero estamos xa no mínimo 40 anos, non, pois siguen penalizando as xubilacións anticipadas. E máis, con cartos públicos van a incentivar que a xente que chamamos a xubilación demorada, é dicir, que a xente se mantenha traballando máis alá da idade legal de xubilación. Dixo outro día Escrivá, que
habría que promover un cambio cultural para traballar máis entre os 55 e os 75 anos. Queren que traballemos até os 75 anos. Pois imaginad, isto é o goberno progresista do que son. Pero o problema é que vai parar para que a xente siga traballando. Ahora diredes, con 40% de desemprego juvenil, con 300.000 persoas que marcharon a Galiza, fundamentalmente mozos e mozas, nos últimos 10 anos, isto ten algún sentido. Cando van a empezar a traballar os mozos? Se resulta que a xente, en vez de xubilarse aos 60, aos 65, aos 67, vai continuar traballando aos 70, aos 75. É que é un despropósito, non? E métense cartos para iso. Isto vai nos costar cartos. E as grandes elementos positivos que venden desta reforma que fan é que eliminan o factor de sustentabilidade que introducira o PP. Efectivamente está moi ben. Pero se din, e está na lei, que o van sustituir por un factor de equidade interxeracional que eles chaman, que vai consistir en que, como da xeración do baby boom, e aquí estou eu, non me xubilei, pero estou nesa... Pois como somos moitos, e isto non dá, entón, ou temos que traballar máis ou temos que cobrar menos. Ainda non está efectivamente establecido, pero só avanzar así. Ou traballar máis ou cobrar menos. O cal substitui o factor de sustentabilidade por outro que vai ter efectos similares. O ministro xa falou de ampliar outra vez o período de cómputo a 35 anos, no cal outra caída das pensións, e iso se produce, non? E máis 35 anos, o panorama actual para moita xente é xa a totalidade da vida laboral, porque agora hai moitas persoas que non traballan de maneira continuada ou que non empezaron a traballar aos 20 anos ou 23 anos para ter 35 anos ou máis de 35 anos cotizados. Entón, que fai o PSOE neste ámbito? Bueno, pois o único que lle dice Bruselas, pero no fondo o que fai, amparándose na sustentabilidade do sistema, en vez de facer o que faría un goberno verdadeiramente progresista, que é actuar pola vía dos ingresos, pois reducir a xornada laboral, traballar menos para que haxa máis xente traballando, promover un plan efectivo de emprego juvenil, que suporía máis xente cotizando, aumentar os salarios, que suporía máis cotizacións á Seguridade Social, perseguir a fraude fiscal, porque efectivamente non hai nada que impida que as pensións tamén se podan nutrir dos impostos se iso é necesario. En vez de actuar pola vía dos ingresos, pois siguen a política tamén do goberno do PP de intentar reducir o gasto con novos recortes. Entón, isto de que os fondos europeos non van a salir gratis non é verdade. Mitade, que xa son créditos, xa habría que pagar. Se outra mitade, pois vamos pagar en recortes ou vamos pagar en reducción de partidas que xa se están vendo, por exemplo, da PAC ou de outros programas europeos que reducirán as súas partidas. Esa é a realidade. Por tanto, creo que o conselleiro debería saber algo máis, pero é verdade que hai moito escurantismo sobre o que é o sistema de fondos europeos. Moito. Máis cuestións? Un problema que temos hoxe como mundo é o tema enerxético, da luz, da energía, da máis cara, é que eu non sei se habrá alguén que entenda iso, pero a maior parte da xente creo que non o entende, non o entende, non sei se verá o caso. Sí, a ver, é verdade que pode haber factores de carácter xeral e internacional que teñan peso nese fenómeno. O mismo legal, en fin, cuestión do gas, pero aí non podemos pasar a que haxa unha ministra e vicepresidenta do goberno que diga que a culpa é de Putin, de China, que a ver se Putin se decide abrir a villa do gas e que entón está todo resolto, porque iso non é verdade. No fondo, o que hai é que hai unha regulación do sistema eléctrico que o que favorece son os intereses das grandes empresas, que na práctica é un oligopolio eléctrico e o oligopolio enerxético, non?
vinculando tamén pois, o prezo da electricidade, por exemplo, o prezo do gas, cando realmente a participación do gas na produción de enerxía eléctrica é moi pequena, que non justificaría para nada pois, esa declaración da ministra de que a culpa é de Putin ou de China. Hai unha regulación que o que fai é favorecer as grandes eléctricas, non? Que son as que deciden neste ámbito, e iso que podemos constatar nestes meses con claridade. É dicir, as eléctricas valeian os encoros para aproveitar, digamos, a subida do prezo da electricidade, producir a electricidade máis barata que é precisamente a hidroeléctrica, non? É dicir, valeian os encoros, e que día a ministra? E que lle mandou unha carta ao presidente de Iberdrola, que debe estar tremendo, claro, xa, porque lle mandou unha carta á ministra, non? Ou vai a unha comparecencia na Comisión de Transición Ecolóxica e di cousas como que é verdade que as empresas eléctricas non están demostrando moita empatía social, non? Como se fosen, claro, manitas de la caridade das empresas eléctricas. Entón, para que está o goberno, para que está o Congreso, non estarán para regular, para legislar a favor dos intereses das maiorías sociais, non están por servizo das eléctricas. E cando hai unha decisión que lles toca mínimamente, que ademais temos claro que non vai a resolver o problema, que no feito non o está facendo, que fan? Pois chantaxean, non nos vai a compensar, imos parar a produción de enerxía nuclear, cousa que, por outro lado, non poden facer sen autorización do goberno, pero o que están facendo é demostrando públicamente que quen manda son eles, non? E que cuidado, que como sigades por esa vía, pois vai haber un problema. Frente a isto, que alternativas hai? Non son fáciles, pero son perfectamente posibles, non? A ver, hai un artigo da Constitución, que vou citar eu aquí, a Constitución Española, hai un artigo da Constitución Española que é 128, que non se acorda nunca del, que é 128, se non me engano, que di que toda a riqueza do país está en función do interese xeral, e que en función dese interese xeral pode ser por lei decretar, pode ser establecer a intervención de unha empresa privada para efectivamente poñelo en función do interese xeral. Ese artigo non o aplicar nunca, non? Claro, non decimos sí, habería que nacionalizar as eléctricas. Hai que lembrar que as eléctricas foron empresas públicas e que foron privatizadas. Endesa foi unha empresa pública. Foi privatizada, empezou o goberno de Felipe González, acabou de privatizar o goberno de Aznar. Hoxe, por certo, é filial unha empresa pública italiana. Entón, Italia pode ter empresas públicas que ademais actúan non só internamente, sino no mercado internacional. Francia ten unha empresa pública potente, unha maioría pública, creo que non é integramente pública, non? EDF, pero que lle permite intervir directamente tamén no mercado. No Estado español privatizar absolutamente todas as empresas. Ben, a nacionalización das empresas é unha opción, pero que incluso cuestións que non teñen que pasar, non estamos ponendo sobre a mesa directamente porque se nacionalice as grandes eléctricas, e porque haxe unha nova regulación do sector eléctrico que poña a produción de enerxía ao servizo do interés xeral. Porque se pode constituir, por exemplo, tamén empresas públicas que concorran nese entorno. Non defendemos que haxa unha empresa pública galega que poña a produción de enerxía ao servizo do desenvolvemento do noso país, que empece, por exemplo, por facerse cargo das concesións hidroeléctricas que caducan en vez de volver sacalas a concesión. Que poden, por exemplo, acceder a proxectos de enerxía eólica correctos, por decir, dimensionados, que non teñan un impacto ambiental polo menos significativo e que faga que iso reverta. Pero estamos defendendo outras cousas para baixar o prezo de enerxía. Estamos defendendo, por exemplo, que se baixe o IBE a 14%, non a 10% temporalmente como fixo, porque se a enerxía é un interés depende de primeira necesidade, pois debe ter esa 14%,
4%, que se elimine un imposto especial del 5%. Nos defendemos que se manteña, a diferencia de outras forzas políticas, un imposto del 7% que teñen a produción, que teóricamente é un imposto para as empresas, porque depois as empresas repercuten, co cal é realmente unha trampa, non? Porque si as empresas repercuten ese imposto, non o están pagando eles, estamos pagando nós. Estamos defendendo que se quiten todos os cargos que non teñen nada directamente que ver coa distribución, coa produción e distribución de enerxía e que pasen a facerse cargo dos orzamentos xerais do Estado, non? Desde as primas a renovables hasta os custos extrapeninsulares. Hai unha forza política que desde posicións teóricamente progresistas dice que iso non é progresista porque os impostos pagamos todos e a factura da luz tamén, coa diferencia de que a factura da luz acaba sendo un imposto que non é en absoluto progresivo e o resto dos impostos pódense modular. Todo depende da vontade política de quen goberna. Efectivamente, podese facer que pague máis quen máis ten, que esa é outra das deberas deste goberno que segue progresista, que non dá actuar, porque parece que hai unha batalla entre PSOE e Podemos polo imposto social, non sei en que acabará, pero realmente non tomar ninguna medida aí no ámbito fiscal que podamos considerar que realmente progresiva. E estamos defendendo unha tarifa que é de xustiza, que teña que pasar porque polo menos elimine os custos de transporte, porque se non producimos enerxía ao lado das casas, se pagamos xa os custos sociais e ambientais desa especialización na produción de enerxía eléctrica que non decidimos nós, evidentemente, e o seguimos pagando, pois que menos que teñamos enerxía máis barata porque non temos eses custos de transporte. Non ten ningún sentido que pagamos enerxía ao mesmo prezo que quen consuma 600 km de distancia. E habría que cambiar o modelo, esa outra cousa, non? E isto xa entronca coa cuestión da enerxía eólica, non? Siguen con políticas que están promovidas desde o Ministerio de Transición Ecolóxica e con ese criterio de que hai que avanzar na transición enerxética con un modelo que non é sustentable e que todo menos ecolóxico, que é producir enerxía con grandes parques eólicos e a 600 km de onde van a consumir. Realmente, sería máis razonable isto que se chama xeración distribuída, non? É dicir, producir enerxía a menor escala e máis próxima de onde se consume, porque estás eliminando a perda que se produce no transporte, o impacto que se produce no transporte, esa liña de alta tensión que pasan por encima das casas, das terras, etc., e o impacto tamén destes macroparques eólicos os que temos que facer frente agora, que destruen terras agrarias, espazos ambientais, que destruen o modo de vida de moita xente, que ameazan tamén o medio mariño, en fin, un goberno que segue progresista creo que tiña que facer algo para mudar en xeral o modelo enerxético e a regulación do sector eléctrico para pasar por aí. Bueno, hoxe anunciaron que iban a iniciar unha reforma tarifaria. A reforma tarifaria xa fixeron, que foi a que trouxe o día 1 de xullo, como sabedes. En fin, non parece que servise de moito. Abren agora un novo proceso, sei, para unha reforma tarifaria, un período de exposición, de consulta pública de 22 días, de 20 de outubro, veremos en que va. De momento, o único que levaron ao Congreso, que nós fixemos unha emenda da totalidade, foi unha lei que chaman de sustentabilidade do sector eléctrico, que tamén amparándose na transición enerxética, o que facía, digamos, era transferir parte dos custos a outros sectores enerxéticos, por exemplo, o gas e o petróleo. Pero claro, por que nos opuxémonos a iso? Porque, ao final, en nada da transición ecolóxica, pois acabase facendo cousas que son absolutamente antisociais e inxustas co noso país. Non quero extenderme moito, pero só unhas pinceladas, porque creo que isto é importante. As empresas gasísticas,
é o incremento do custo dos derivados do gas e do petróleo, tanto do gasóleo, da gasolina, do gasóleo de calefacción. Claro, unha perspectiva de un primer leña pretendidamente verde, iso está moi ben porque desincentiva o uso dos combustibles fósiles do vehículo privado e maravilloso, exactamente igual que as peaxes nas autovías, que dixeron que era progresista e ecolóxico porque desincentivaba o uso do vehículo privado. Claro, nos preguntamos onde, como, de que maneira Galicia desincentiva o uso do vehículo privado. Acaso hai un transporte público que nos podemos utilizar? Acaso hai un transporte ferroviario de mercadorías ou de pasaxeiros eficaz que cubra todo o territorio e que permita que nos utilicemos un transporte público sustentable como o ferrocarril para movernos diariamente e poder prescindir do vehículo privado? O único que farían esas peaxes sería as autovías son para ricos, para que poida pagarlas, e o resto ir por as vías convencionais, acolasadas, máis risco de accidente, de morte, máis gasto social, sanitario, en fin, todas esas cousas que nunca contar. E isto, ao efecto, va a ser igual, vai a castigar basicamente as clases populares. Non poñemos un exemplo ali, que dice, mire, que os ricos se compran coches eléctricos, pero que claro, o coche eléctrico, non digo só os ricos, comprar un coche eléctrico está moi mal. Quero dicir que cada un coche que está moi ben, sempre se pode comprar un coche eléctrico. O que estou dicindo é que quen ten cartos, quen ten a posibilidad, xa compra coches eléctricos. Pero que os coches eléctricos, o ano pasado, no conxunto de coches que se venderon no Estado español foron 2%. 2%. O coche máis vendido, aí non dixen, pero aquí podo dicir, creo que fala muita propaganda. O coche máis vendido o ano pasado foi o Dacia Sandero, que é un dos coches máis baratos do mercado. Foi o coche máis vendido no Estado español o ano pasado. Parte de 9.000 euros. O coche eléctrico máis vendido, e non é o máis caro, evidentemente, parte de 30.000 euros, que as axudas que hai queda en algo máis de 20.000. Que quero dicir? Que non todo o mundo pode comprar un coche eléctrico, iso é a realidade. E claro, nun país que ten a maior dependencia do coche, porque non hai transportes públicos, no hábitat disperso que temos, etc. En fin, isto é castigar, efectivamente, as clases populares. Entón, nós estamos a favor da transición ecolóxica. Pero habrá que facer esa transición con algo de justicia social, non? Habrá primeiro que poñer os medios e despois, porque se é só a medida coercitiva, sí, mal, non? Creo que, vamos. Igual me engano nisto, pero, en principio, pareceme que é o sensato, non? Creo que ninguén lle pode dicir ao negar que non sexa unha forza política preocupada pola preservación do territorio, pola preservación do medio. Estamos absolutamente convencidos de que hai que avanzar nese proceso de descarbonización, pero as administracións públicas teñen que poñer os medios para que ese proceso de transición ecolóxica non teña efectos antisociais e non deixe a mitad da poboación polo camino, que é un pouco a chave. Mira, eu era para agradecerche no nome do Concello que presido o teu interés non só por ser único, sino porque eres efectivo no tema dos parques eólicos. O desprecio con que o Concello de Viladebarrio está tratando o Estado é penoso. E non foi porque non intentáramos pornos en contacto con o Ministerio, incluso faláramos con eles para que nos explicaran hasta que punto podía repercutir e se macropar en noso Concello. Fuixe o único imputado, acabamos de termos en contacto con os demais, e sin pedircho, presentaxe algo no Parlamento. Moito gracias, moi ben.
sempre e cando iso nos axude a non morrer. Cando nací eu, era os 4.200 no meu concello. 61 anos despois, somos 1.200. Se calquera actividade económica que se crea ali vai a repercutir para frenar iso, ben vida sea. E por oscurantismo que ten o Estado, que somos que ten competencias ao respecto, e se máis parte, non creo que iso vai a ser así. Entonces, non só agradecer, sino seguir pedindo que nos poñas no mapa para que se nos teña en conta, porque senón vamos tratar como que somos. Non é porque son do rural, ou sea do interior de Galicia. Vou dicir unha cousa que non la digo. Trátanos como que somos. Unha colonia. A ver, sí. Non me refiero a todo. Sí, a ver, dicía ti, non nos opomos a enerxía eólica, é evidente. E máis, estamos convencidos de que, dicía antes, que hai que avanzar no proceso de descarbonización, e, por tanto, que hai que procurar fontes enerxéticas renovables, e a enerxía eólica é unha delas. O problema está en como se planifica e en como se xestiona. Eu creo que realmente que non se planifica, porque hai unha resposta que nos deron, que nos chegou hoxe tamén nun parque eólico, o propio Ministerio decía, non, pero non somos nós, viña a decir, non somos nós os que escollemos a ubicación, son as empresas as que escollen a ubicación en función de os criterios que lles parece que poden resultarles máis rendibles, e claro, despois non somos os que decidimos se o utilizamos ou non. En principio, efectivamente, o modelo é ese. Claro, isto, e agora estamos asistindo a un auténtico boom eólico que podemos dicir unha ofensiva de espolio eólico no país, promovida por grandes empresas, por empresas que se están constituindo, que se constituíron hai un ano, que se están constituindo específicamente para entrar no reparto da tarta, amparándose na transición ecolóxica, pero, como decía antes, de maneira irracional. Ao final, efectivamente, non é que nos traten unha colonia, que ese é o modelo. Non vamos a estar destinados a producir enerxía eléctrica para todo o Estado, con parques eólicos, pero sin que deixe beneficio no país. Esa empresa que nos afecta, Starcraft, é unha empresa, por certo, pública tamén, norueguesa. En fin, ven aquí, pero pode ser Iberdrola, que é a que ten o proxecto dos parques de eólica marina frente á nosa costa. Por certo, nos o Galega opónse aos parques de enerxía eólica na nosa costa, pero non porque nos opoñamos a enerxía eólica ni a enerxía eólica marina. Eu ainda onte defendía no Congreso unha proposición de lei para que Navantia pudese diversificar e traballar máis, que se entrou na eólica marina. Opómonos porque entendemos que non é un lugar adecuado, porque temos unha plataforma continental moi curta e, de feito, iso fai que os parques eólicos estean moi perto da costa. De feito, este de Iberdrola o de San Cibrao está a uns 15 km da costa, está nunha zona de alta productividade pesqueira, por tanto, afectaría tamén a nosa pesca, afectaría de máis maneira, tanto ambiental, paisaxístico, pero incluso tamén económico directo pola afectación a nosa pesca. Por certo, unha anécdota que xa do que coñecimento teñen do noso país en Madrid, que a comunicación que lle mandaron para a información pública no caso de San Cibrao, andaron ao Concello de San Cibrao, non ao Concello de Cervo, sino ao Concello en fin. Pero, claro, ese é o problema, que non hai planificación. E ese é, por exemplo, a grande diferenza, este é un modelo de espolio ao servizo de grandes empresas. A grande diferenza, pois, co plan eólico do Galega, que puxo en marcha o goberno galego, cando o Galega tiña esa responsabilidade. Que o PP botou abaixo, dicindo que era ilegal,
entre pequenas e medias empresas galegas vinculadas ademais aos sectores primarios como obrigación de xerar actividade e emprego. Ese modelo, 32, non sei, 30 empresas, frente a este outro modelo, que ao final son 4, 5, 6 grandes empresas que pagan os seus impostos en Madrid e que dan os beneficios para Madrid ou para Noruega ou para Italia, menos igual, e que aquí só deixan pois, a miseria e a destrucción, pois, pero non hai comparación posible. Entón, claro que se llegou a enerxía eólica, pero hai outra maneira de facelo. O BNG se demostrou que hai outra maneira de facelo. A máis é que ese modelo, efectivamente, porque atacaba intereses moi importantes de empresas poderosas, acabaron tumbando ese capaz que o BNG está movendo estes días polo país, no brazo de Feixóo Sánchez Galán, que xa sabía que era o que tiña que agradecer Sánchez Galán, que tiña que agradecer a Feixóo, e que, bueno, esta locura do BNG acabouse, agora o asunto vai volver a ser o reparto da tarta entre os tres grandes, agora xa chegaron un poquinho máis, porque efectivamente aí compiten outros tiburóns energéticos tamén, pero o modelo sigue sendo o mesmo, insustentable, e por tanto que o país necesita enfrentar ese modelo. Estamos falando, creo que de volta de 200 proxectos, algúns macroproxectos como este de que estamos falando, e que teñen un impacto brutal entre os propios parques e as líneas de evacuación. A destrucción do país é importante. Se non paramos, esperemos que sí, hai algúns que efectivamente parece que non van adiante, pero tamén porque hai resposta social, porque hai movilización. Mira, te voy a hacer una pregunta. Lo del inmigrante retornado, ¿cómo va el asunto? Pois a verdade é que debería ir ben, pero non vai en momento. Teño que ser así de claro. É unha mágoa porque este foi un dos logros, a verdade, do acordo de investidura, o compromiso de que isto se iba a modificar e resolver ese problema. E unha das medidas que particularmente a mí máis importante me pareceu, porque estamos falando de algo que afecta a miles de persoas no noso país, a persoas que traballaron toda a vida, que tiveron que marchar de Galicia, que traballaron toda a vida, que se esforzaron, que mandaron cartos, que serviron tamén para que aquí as súas familias se isen adiante e que despois voltan e se encontran que son tratados como delincuentes. Esta é unha das cuestións por as que o PSOE non quería pasar de unha maneira, non fixemos causa, e sin isto non hai acordo. Ao final conseguimos meter un acordo de investidura, pero a verdade é que non conseguimos que o pasasen a lei. A oportunidade era a lei de acompañamento dos presupostos de 2021, pero xa dixen antes que claro, que nos aí non tivemos capacidade de incidencia nin nisto, nin outras cousas relacionadas cos presupostos, porque o PSOE conseguiu unha maioría que non tiña na investidura, forzas que na investidura non votaron a favor, como os que o republicano Bildu, pois votaron a favor dos presupostos, por tanto tiña a maioría suficiente, non precisou os votos do BNG, e pasaron destas propostas. Non volvemos a facer esta proposta como emenda aos orzamentos xerais do Estado. Tengo a seguridade de que este ano xa o puxemos sobre a mesa outra vez nas conversas que xa houve, e se non introducen, pois vamos a volver a meterlo como emenda, e se temos posibilidade de facer presión, porque non parece que é xusto resolver isto. A verdade é que quero dicir sinto, porque un dos elementos que me doi que non pasase, digamos, o papel á realidade, porque creo que, como digo, que é de xustiza, pero o feito que está así, está unha das mostras de que o PSOE, non sei como decirlo, dicía o xusto, que gobernou con eles en algún sitio, pois o sabe. Dicía o xusto. Entón, poden chegar a un acordo que non lles queda máis remedio, pero despois hai que estar presionándos e atornillándos para que o cumpran. E claro, eso a veces depende de si se dá máis condicións para que iso sexa
sí podes ter a certeza é que non nos esquecemos deste tema. Mira, existen posibilidades reais de que cambien o sistema de financiamento dos concellos, non? Porque a vista está, non? Nos últimos cálculos que se fixo, Galiza ten un 20% de infrafinanciamento respecto á media do Estado. 55 euros, penso, por habitante, e el que goberna Feijóo 275% de incremento desta brecha en relación co que era o bipartito. É dicir, pois que o avellentamento, a dispersión, ou que a ponderación destas grandes cidades, non, de máis de 500.000 habitantes, podan seguir sobrefinanciadas. Existe realmente unha posibilidade real de cambio como agora parecen que facernos creer de que sí, de que está ben. Pois agora non che podería asegurar que sí. A ver, a cuestión do financiamento xeral, non só o financiamento municipal, está no debate. Lamentablemente non é Galiza que consegue polo no debate. Ainda esta semana houve un debate no Congreso, pero promovido por Valencia, que é unha das comunidades que está máis descontenta co financiamento. O Diario Galego publicaba hoxe unha entrevista co presidente do País Valenciano e decía que eran os máis perjudicados, non decía máis que Galiza, no Vigo, pero, en fin, que eran os máis perjudicados polo actual sistema de financiamento. Por tanto, nos pensamos que vai haber, que se efectivamente se vai abrir o camiño do debate sobre o modelo de financiamento. Non sei se tanto sobre o financiamento municipal. Non perdemos a oportunidade de ponerlo sobre a mesa, pero claro, isto é difícil se non hai tamén masa, e cando digo masa, o masa social na Galiza, porque efectivamente en Valencia a cuestión do financiamento é unha cuestión que non só ten dimensión política no ámbito parlamentar, gobernamental, sino tamén no ámbito social. E iso, lamentablemente, neste momento en Galiza non é así. A única forza política que está falando do problema do financiamento no infrafinanciamento dos concellos galegos ou do prejudicial que é para Galiza con todo o modelo de financiamento é o BNG. Pero que tanto o PSOE como tanto o PP como o PSOE están encantados con este modelo de financiamento. Mais, algúns dos, en algún caso, como sabes perfectamente, que saín con máis énfase a combater a proposta de modelo do concerto económico do BNG non foi o Partido Popular, foi un diputado que é economista do Partido Socialista e que agora é senador, Leiciano, que di que sabe diso e que non é verdade que non perjudicaría ese modelo de financiamento. Por claro, se non hai masa social e política en Galiza e tampouco no Congreso, en o momento non parece que haxa, isto é realmente complicado. Pero non perdemos a oportunidade de insistir, non só cando se fala de financiamento, cando se fala en xeral de reparto real deste fondo COVID que se repartiu entre os concellos, puxemos sobre a mesa que criterios entendíamos, perdón, entre as comunidades autónomas, que se repartiu entre as comunidades que se repartiu entre as comunidades autónomas. Bueno, Galiza saiu perdendo unha vez máis, non? Se non me engano, 10.000 millóns de euros, 3.000 reservábamos para o tema de vacinacións, 2.000 eran 1.000 para Canarias e 1.000 para Baleares, e o resto repartimos no resto das comunidades autónomas, pero con criterios que desatendían máis as peculiaridades do noso país. Galiza saiu perdendo. Cal é o problema? Que nós denunciamos isto. Aquí fai no Feixóo, fai no de boca para fora, na medida que serve na confrontación partidista PP-PSOE, pero non fai como presidente dun país que ten que defender os intereses do seu país. Porque senón a cousa sería distinta. Efectivamente, eu creo que o problema é que temos un goberno que non exerce, porque senón en relación co financiamento municipal, o primeiro que tiña que estar a frente
opción de mudanza de modelo era o goberno galego, que non está, evidentemente. Sí, eu quería facerche unha pregunta un pouco máis política. Mira, cal crees que ten que ser o papel das esquerdas soberanistas nun contexto no que, por exemplo, nos últimos 15 días temos visto manifestacións neonazis en pleno centro de Madrid berrando consignas homófobas, malleiras ás persoas que defenden a lingua galega contra no acto do aquelarre neoliberal da Toxa, prohibicións das manifestacións do sindicalismo nacionalista de clase de Galiza, representado pola CIGA, precisamente tamén na Toxa. O enésimo caso de corrupción da familia que dirixe a xefatura do Estado. Cal crees que ti que ten que ser o papel das forzas soberanistas que están amosando na realidade que son a única oposición real ao estado das cousas, ao regime do 78? Sí, a ver, eu creo que tamén ao longo destes case 2 anos quedou bastante claro que no ámbito do Estado, non digo en cada nación, que cada que ten o seu contexto, o seu escenario, o seu papel, pero no ámbito do Estado é precisamente a esquerda soberanista, incluso diría o conxunto de forzas soberanistas, os que realmente estamos actuando como baluarte de defensa de criterios democráticos, sin ir máis alá, de defensa da democracia. E facémolo sempre que é posible, ademais de maneira coordenada. Creo que hemos presentado, por exemplo, o conxunto das forzas soberanistas en alguna ocasión, non en todas, e na maioría, en alguna ocasión tamén con Podemos, ou con Máis País, en alguna ocasión tamén con PNV, Compromís, pois por volta de 15 solicitudes de comisión de investigación da corrupción dos Borbóns. Juan Carlos, cada vez que sale unha noticia, e lamentablemente que cada 2 semanas ou 3 hai unha nova noticia, pero xa vistes a última, e non metemos comisión de investigación, pero que é escandalosa, porque que a Fiscalía lle perdoa un ano fiscal que xa non vai investigar un ano fiscal a Juan Carlos I, cousa alucinante. Cada vez que sai unha noticia, metemos unha comisión de investigación que tropeza sempre co muro dos votos en contra na mesa de PP, Vox e PSOE. PP, Vox e PSOE. Sistemáticamente. Pero hai moitas outras cousas, e precisamente a esquerda soberanista e o conxunto das forzas soberanistas as que estamos defendendo criterios democráticos, incluso diría as que estamos defendendo políticas sociais. E eu nisto, acabamos de asignar moitas veces amparando iniciativas sociais, que eu creo que tamén é bueno, a veces por iniciativa propia, outras veces é por amparando iniciativas sociais. Acabamos de asignar onde ainda unha proposición de lei de dereito á vivenda, visto que o PSOE promete, pero non cumpre, non sai a famosa lei de vivenda, por iniciativa de distintas entidades que trabajan neste ámbito, da plataforma de enfrentar a hipoteca, dos sindicatos de Gobernadas de Cataluña, en fin, de algunas outras entidades, asignamos esta proposición de lei de dereito á vivenda con medidas realmente moi progresivas para garantir ese dereito que modificaría a política pública de vivenda. Tamén teño que dicir, cando saen de entidades sociais de por aí abaixo, moitas veces se paran demasiado en verse invaden competencias de que hai a ter, como neste caso a Administración galega en política de vivenda, non? Pero en todo caso é unha proposición de lei que se procedía antes a reimarse para modificar a lei de vivendas estes aspectos. Bueno, pois que máis, como parte de Podemos, que me interesa porque está nesa guerra co PSOE, asignamos as forzas soberanistas, incluídas unha forza como Junts, que claro, que moitas veces dicen, non, que Junts é de dereitas, pois será de dereitas, pero mire, en moitos casos posicións prácticas no que ten que ver coa defensa da democracia, do outro modelo de Estado, dos dereitos colectivos dos povos, en moitas ocasións tamén de dereitos sociais, e outras forzas que se viven de esquerdas, que pode ser o PSOE, que pode ser Máis País, en moitos casos Podemos. E esa é a realidade. Entón, bueno, en fin, nos, como digo, en todo o que é posible, e noutras, evidentemente, tenen posición moi diferentes. Obviamente, teño outra
outro encadre político ideolóxico, pero tamén a confrontación que están co Estado fai que moitas veces acaben posicionándose ao lado de demandas, digamos, democráticas e populares e militares. Como digo, todo o que é posible nos actuamos coordinadamente. Que sería de desexar que nós tivésemos máis forza ali, que o conxunto de forzas soberanistas tamén tivésemos máis capacidade de condicionar as políticas do Estado. Sí, pero despois, e ese, eu creo que unha lección, non xo sabíamos, pero para quen poda pensar que o ideal está aí e que eso é o que vai ser, mira, cada forza política despois actúa en función dos intereses do seu país. Claro, se cada sería desexar que, por exemplo, no debate dos orzamentos nos puxésemos de acordo Esquerra, Bildu e BNG, teríamos máis capacidade, pero Esquerra actúa en función do contexto que ten en Cataluña. Eu podo considerar que acertado ou desacertadamente, non o vou dicir públicamente porque quen son eu para meterme nunha situación, nun contexto social e político que non coñezo por miúdo e, por tanto, para opinar se Esquerra fai ben ou fai mal. Non vou facer iso, evidentemente. Vou ter algunhas opinións, pero non me vou expresar. E digo exactamente igual. Iso que quero decir? Pois que iso é o que temos que facer nós. De feito, iso é o que fixemos nós no acordo de investidura. Fixemos que no acordo de investidura Bildu e Esquerra non votaron a favor da investidura. O BNG votou a favor da investidura. Había xente que preguntaba, oye, por que Bildu e Esquerra non votan? E dice, mira, pero que non votamos en función do noso compromiso cos galegos e galegas. En este momento entendemos que ese compromiso en relación co acordo que temos xa asignado co Partido Socialista, o que nos interesa o galegos e galegas é que ese acordo saia bien. Por tanto, vamos a votar a favor. Non é verdade isto que di, isto que di Tellado e as súas alucinacións, de que BNG está, a veces, empregado a Sánchez e outras veces o servizo de hotel e de Junqueras. En fin, depende de como teña que ir a Tellado. No da PAC, estamos en plena PAC, e claro, o conselleiro que temos, que o de outras fotos e na prensa, pero a persona delegada de defender os intereses do país, sobre todo do país rural, onde estamos agora, da Galicia interior, onde nos debería facer grandes proxectos, esos partes de Europa, e que moitas veces en Madrid están un pouco perdidos, porque onde estamos situados. Vemos neste momento, por exemplo, o do Lobo, o Vestre, unhas condicións, por exemplo, para a prevención, non son compatibles con o país para nada. E entón, eu quería, se o BNG aí pode facer alguna, esa loita que é moi importante nun país rural como este, e se que o BNG no Congreso as súas limitacións, Sí, a ver, nos niso estamos facendo, podemos, tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso de Diputados como no Parlamento Europeo. Nos temos, ademais, a firme convicción de que o noso medio rural e a actividade agrogandeira ten futuro. Nos non caemos nunca nese cliché que queren encasillar nosotros de que somos ruralistas, pero tampouco vamos caer no contrario, de que realmente actuaron contra forzas políticas de considerar que o moderno era abandonar a actividade agraria e gandeira, pero se sabemos que non. Agora por fortuna, parece que algún veñen de volta, non temos que vir de volta porque nunca saímos de aí, nunca saímos da perspectiva de que este país ten futuro tamén nos sectores primarios, e que iso depende de se ten as condicións para poder desenvolver de maneira adecuada eses sectores primarios, que poden crear emprego, poden crear riqueza e poden xerar benestar. O asunto é que nos temos que enfrentar a marcos que, en vez de favorecer, o que fan realmente non só entorpecer, torpedear as posibilidades de desenvolvemento. Non vou falar
que históricamente supuxeron as políticas da Unión Europea e dos gobernos españoles que as avalaron e as aplicaron entusiastamente ao longo destes últimos anos na agricultura ou na pesca, pero sí é verdade que claro, que nos nunca abandonamos a defensa de que o sector primario tiña capacidade de manter unha actividade que fixase a poboación. Agora está todo o mundo preocupado por a despoboación do medio rural, que iso tiña que ir acompañado tamén dos servizos necesarios. Non hai, fixados, que, bueno, estamos estes días presentando iniciativas para tratar de frear a reducción de servizos bancarios no medio rural, que a reducción de servizos bancarios é unha máis da reducción de servizos no medio rural. Entón, digo porque o da PAC é fundamental, pero moitas veces o de vivir no medio rural e do medio rural, porque no rural é moita xente, vivir no medio rural ten que ver, primeiro, coa viabilidade da actividade rural no medio rural, a urbandeira, e ten que ver tamén coa existencia de condicións adecuadas e de servizos adecuados para que iso se poda facer con calidade. Por tanto, aí eu creo que temos que traballar no conxunto. Tamén me dá a impresión de que, non me dá a impresión, non, tengo a convicción de que aquí o BNG, no momento en que estivo no goberno, tiña unha visión clara, unha visión de país do que era posible. Pero fixéronse moitas cousas, lamentablemente non se puderon facer máis por o período breve de tempo e por o marco tamén que temos, que é así. Nos que non falamos de que queremos unha guía ou que queremos unha Galicia con capacidade para decidir por si propia, frente ao tópico tamén, porque estamos afeitos a enfrentarnos aos clichés que outros queren facer de nós, estamos falando das cousas do comer, estamos falando de poder vivir dignamente neste país. Bueno, non sei se contestei, en todo caso, sí estamos traballando activamente niso e seguiremos traballando todo o que podamos. Presentamos, por exemplo, emendas a lei da cadea alimentar, estamos atentos a toda a normativa que está saindo para o medio rural, que pode haber que non ten en conta as características do noso país. En fin, aí continuaremos trabajando. Bueno, como son horas, vamos a ir rematando xa, pero non sin antes dúas cuestións, non? A primeira, bueno, Néstor, moitas gracias por vir a dar todas estas explicacións, por contestar a todas as preguntas das persoas que nos acompañan. Quería aproveitar tamén e emplazar os diputados tamén autonómicos, en este caso, bueno, a Iago, que está aquí en todos os actos que se celebran en Gallariza, dar as gracias tamén e emplazar a un día tamén por vir a responder a todas aquelas cuestións que nos queira plantexar a xente. E quería mandar un saludo moi cariñoso a Luís, porque ten unha labor heroica en Ourense cidade. Unha labor heroica. Unha labor que pode estar segura que quita o sono unha noite e outra tamén, non? Moito ánimo, Luís, e o pelo dice que tamén. Moito ánimo, Luís, sabes que en Gallariza es un respiro sempre que necesites para vir aquí. E para todo o resto, aparte de darvos as gracias, decirvos que temos preparado agora, aquí na terraza do hotel, pois xa que estamos nas jornadas de carne de boi, pois un pincho para que podamos estar todos aí un momento xuntos. Así que, Néstor, pois queremos convidarte tamén a esa degustación de carne de boi de Allariz e a seguir en todo caso falando aí. Así que, se vos parece, pois nos desplazamos aí á terraza e continuamos ali. Vale, moitas gracias.